Moi boas noites. Estamos aquí un xoves máis en As Bravas, que xa sabedes que é un directo no que tratamos temas que xurdan e así ás bravas sen preparar moito. Hoxe, pois, o que me xurdiu foron dúas cousas, que foi Feos, a película de Netflix que ninguén parece entender e, sen embargo, é unha peli dirixida a adolescentes mononeuronais e tamén me xurdiu o tema das experiencias cercanas á morte, as ECM, porque hai uns días un reputado cirurxán español, o doutor Manuel Sanz Segarra, estivo no podcast de no podcast este que se chama E lo que tú digas, ¿no? O de Alex Fidalgo. Está eu pola casa facendo cousas, digo, vou poñer o podcast a ver que contan por aquí, e chamaron a atención varias cuestións que Segarra deixou caer cara ao final. E tamén chamou a atención que parece estar a coller bastante fama por certos círculos. Entón, gustaríame que exploráramos xuntos a teoría de Segarra e tamén que víramos un pouco de historia do que son as ECM e tamén, un pouco de teoría das almas. Porque, como sabedes ou non sabedes, se non me seguides en Facebook, durante esta tempada, durante este outono, voume centrar en preparar ou profundizar no tema do dobre, é dicir, da, digamos, alma ou da imaxe do difunto, máis ben o dobre, así en xeral, porque é algo máis que a alma, non? Entón, veñenme ben todas estas cuestións para ir tecendo os fíos deste telar tan complexo, non? Entón, vamos comezar pola película de Feos de Netflix. Vamos buscar por aquí o cartel para compartilo. Ou podemos poñer o tráiler. Mira, vou vos compartir o tráiler. Non me caparán polos dereitos, non? Supoño que non me dará problemas. Poñemos o tráiler e comentóvolo porque hai moita xente perdida con esta película e non é tan difícil de entender. Non é tan difícil de entender a peli, quero decir. Tali, hora de despertar. Tali, hora de despertar. Buenos días. Toda mi vida. Quise ser perfecta. Pensé que eso lo cambiaría todo. Espero que siga siendo cierto. Para aquellos que hoy cumplen 16, están ante el umbral de la metamorfosis. Ese cambio inicia con un único procedimiento elegante. Serán hermosos y libres del odio y la discriminación basados en su apariencia. ¿Me puedes prometer algo? No importa qué tan perfecto te hagan, que no borren lo que eres. Trato. Te hacen el procedimiento, te dicen qué hacer y eso es todo. ¿Paris? ¿Qué estás haciendo aquí? Me preocupé. Es que las cosas son diferentes aquí. Lo entenderás cuando te toque. Hay algo mal con este lugar. Sí, no creo que sea lo que parece. Sería muy malo no hacerla como una alternativa. Conozco este lugar. Bienvenida, Luke. Una forma distinta de hacer las cosas. Coño, están a contar toda a peli e están a contala mal. Bueno, basicamente o argumento da película é que nesa sociedade hai dous tipos de persoas. Os que chaman feos e os que chaman guapos. Cando cumples 16 anos, todo o mundo é feo ata os 16 anos. Cando cumples 16 anos, fanche unha operación cirúrxica gratuita e eres levado ao centro da cidade e podes participar da vida feliz e hedonista de todos os habitantes
guapos, guapérrimos da cidade. Entón, todas as persoas desa sociedade, dese novo mundo, viven ata os 16 anos non crendose feas, pero sí non dignas de participar da vida social, non? É como a idea de cando sexa adulto non poderei participar de todo iso porque ademais serei guapo porque me operarán, non? Porque non son o bastante perfecta. Porque a idea da película é que é moi absurdo, é que é para mononeuronais. Para mononeuronais. A idea é que un dos problemas da nosa sociedade, porque isto é unha distopía, entón, todo se foi á merda por culpa das nosas envexas, dos nosos celos, de nunca sentirnos suficientes e tal. Entonces, no futuro este distópico, a solución que atoparon é que todo o mundo sexa guapo e entonces todo o mundo sea feliz. Para mononeuronais, en serio. Entón, iso, todos medran ata os 16 anos, non sendo feos, senón non sendo suficientes para a sociedade, vale? Non sendo suficientemente guapos. Entón, todos soñan coas operacións que se van a facer, teñen dentro das habitacións, teñen pantallas nas que poden modificarse, facerse como photoshops para decidir se van querer ser rubios, ou ter os ollos verdes, ou ser máis altos, ou ser, bueno, en fin, soñando con diversas modificacións corporais. Pois que pasa? Que está todo o mundo a queixarse de que os feos non son feos e que os guapos tampouco é que sexan moi guapos. Bien, queridos, esa era a idea da película. Non se trata de que os feos sexan feos, trátase de que os fan sentir feos, que lles din que son feos, que lles din que non son suficiente, aínda que os sexan. E de todas maneiras hai por aí xente dicindo que os actores que lles toca facer de feos son moi guapos, e tampouco é verdade, tampouco non son Brad Pitt, Angelina Jolie e Margot Robbie os que están a interpretar estes papéis, non? Así que tampouco hai que exagerar. Pois é moi curioso porque xustamente a idea desta película era que os feos non é que sexan feos, é que simplemente non saben aceptarse a sí mesmos, porque medraron nunha sociedade que continuamente lles di que non son suficientes e que non son aptos para participar desa sociedade. Que a peli en sí é unha merda, é un bodrio, é unha peli de adolescentes para adolescentes mononeuronais con un argumento moi simplón e uns diálogos moi tristes. Pero deixase ver porque é algo entretida. A mí rallaronme certas cousas, tampouco vos vou contar aquí todos os detalles da película. Isto era só para ter un tema de apertura deste directo. Pero, bueno, chamoume bastante a atención que unha cousa tan simple de entender se este malinterpretando tanto nas redes sociais. Sí, era unha idea, pois, sinxela, como de conto de fadas, non? Fácil de entender, é para críos. Para trasladar esta idea de que ás veces a culpa é nosa, que non nos sentimos bastantes, non? Que estamos perfectos sendo como somos. Teñamos o nariz máis grande ou máis pequeno, ou as orellas máis redondas ou máis puntiagudas, ou sexamos máis altos ou máis baixos, máis gordos ou máis delgados. O problema non somos nós. O problema son os estándares de beleza que nos din que non somos suficientes. O sea, é un argumento simplón que na era de Instagram deberamos poder entender rapidamente. Pois polo que sexa, non. Sí que é verdade que entre os feos non hai moita variedade de corpos, pero bueno, tampouco era pa tanto, vale? Porque a idea é Porque, claro, a idea é non que os feos sexan feos, senón que ti sintas que simplemente están ben, pero que non necesitan cambiar. Iso ten que encaixar nos estándares que consideramos un pouco de beleza normal, non extraordinaria.
o sea, por Twitter había xente dicindo pois que se querían xente normal, pois que a buscaran e non puxeran este protagonista. Xa é que aí tamén hai que xogar coa idea que temos de normal, sabes? Normal non é un orco de Mordor. Hai xente que parece que quería que puxeran aos feos, tiñan que ser orcos de Mordor. Non, esa non é a idea. A idea é que ti te sintas máis ou menos reflexado neles. Pues, tampouco poden ser nin moi guapos, nin moi feos. Unha cousa así normaliña. É un pouco fotoxénica porque para sair en cámara, pues pouco fotoxénico tes que ser. Sentindo moito. E iso da fotoxenia tamén cambia co tempo e tal, bueno, en fin, que encaixan nos nosos estándares máis ou menos de beleza, pero non nos desa distopía. Moi interesante de analizar esta forma en que vemos a beleza dos corpos. E agora sí, imos a entrar en materia coas experiencias cercanas á morte, non porque vayamos a falar de experiencias en concreto, senón porque gustaríame poñer o foco no discurso do doutor Manuel Sanz Segarra, que está a coller bastante fama últimamente polas redes sociais, dá conferencias en diferentes sitios, escribí un libro que se chama, bueno, non apuntei o nome do libro, por suposto, porque a mí sempre me vai quedar algo para apuntar, pero libros, novos títulos, La supraconciencia existe, Vida después de la vida, creo que está sendo case bestseller ou foi bestseller. E, bueno, pues, xa vos digo, invítano a moitos sitios. Que pasa con Sanz Segarra? Bueno, el foi o antigo xefe, xa está xubilado, ten como 80 e moitos anos, naceu no 1943, o sea que é un señor de idade. É o antigo xefe de cirurxía digestiva do Hospital Universitario de Belvitge, pioneiro en España en cirurxía laparoscópica. Durante o seu exercicio profesional como cirurxián e como xefe de cirurxía, atopouse con unha serie de pacientes que lle relataron ter tido experiencias extracorporais en momentos nos que estaban entre a vida e a morte, non? Nun momento liminal aí. E iso fixo que Segarra se interesara por investigar este tipo de experiencias que se coñecen como ECMs ou experiencias cercanas á morte. Non é a única persoa no mundo que está a estudiar isto, levanse estudiando desde os anos 90. Nunca profundicei moito, a verdade, non é un tema que me apaixone, pero un tema que debo tratar porque o meu campo de estudio é o que é. Aí é onde Segarra, en base a supostas probas científicas como tags, escáneres e outra serie de probas, traballando con un equipo multidisciplinar, di que existe, aparte da conciencia que nos temos, da mente, existe unha supraconciencia que sobrevive ou que está máis alá do noso corpo e da nosa mente. E que cando no corpo todo falla e debería darse unha morte clínica, pero o paciente volve á vida e relata que durante ese tempo oíu e viviu certas cousas, é porque non era exactamente ele, senón a súa supraconciencia ou o seu corpo espiritual. E aí é como el ven a explicar, pois, por exemplo, estas experiencias extracorporais, non? Pois, todas estas persoas que relatan terse visto a eles mesmos dentro do quirófano ou saber con exactitude que médicos os estaban a atender en que momento,
ter oído conversacións que en teoría non deberían ter oído. Bueno, Segarra pode explicar estas experiencias, tens que ver as entrevistas ou ler o libro, se vos interesa o tema, a través pois, das análises que fixo co seu equipo multidisciplinar. Por exemplo, di que falou con médicos psiquiatras e psicólogos para saber se este tipo de experiencias, ensoñacións ou relatos dos pacientes son experiencias reais que están tendo lugar ou se son alucinacións. Como podemos distinguir isto? Bueno, Segarra di que cando, Segarra ou máis ben os conselleiros psiquiatras, colegas psiquiatras aos que acudiu, din que a diferencia entre unha alucinación e unha experiencia ECM é que a alucinación tende a esquecerse, sin embargo a ECM parece reforzarse, non? Cando o paciente, a persoa que experimentou, atrae o recordo, parece que vai reforzándoa como nos cando recordamos algo que nos pasou hai uns anos, non? E cada vez que traemos ese recordo, revivímolo en certa maneira. Pois eles tamén. Os psiquiatras din, ou lle din a Segarra, que iso non pasa en caso de alucinacións. Tamén digo eu, porque isto non explica Segarra, hai diferentes tipos de alucinacións que teñen lugar, supoño, en diferentes zonas cerebrais. Segarra di que as ECM, cando se lle fai ao paciente revivila, recordala, ilumínase unha parte do cerebro que é a que corresponde aos recordos. Sen embargo, isto non acontece cando se lle fai relatar ou se fai relatar a un paciente a experiencia durante unha alucinación. A isto digo eu, utilizaron, claro, eu teño moitas preguntas, necesitaría ver os experimentos completos. Os pacientes os que sufriron unha ECM e que lles fan este escáner cerebral, tamén tiveron algunha alucinación na súa vida que poidan volver ou intentar volver relatar para saber se ilumina a mesma parte do cerebro, ou o que se comparan son pacientes diferentes, algúns con esquizofrenias ou algún tipo de outra patoloxía que lles faga ter alucinacións para comprobar como se iluminan os cerebros. Que, claro, teño dúbidas, estas dúbidas non as solventan no podcast que escoitei, naide llo preguntou, polo tanto, pois eu tería que ler o libro, non? Ou sentarme a tomar un café con Segarra. E todo iba ben, a min Segarra estábame convencendo en canto a esta idea de que a ECM é diferente a unha alucinación. Ben, pode ser, non? Nese umbral non sabemos que acontece, tampouco sabemos como poder medilo. Tampouco creo que se poida medir, porque o noso límite está nos procesos corporais. Pero claro, todo iba ben, parecía un discurso coherente e tal, pero entón, cara ao final do discurso, escoitei non mencionar certas palabras que foron karma e samsara, por suposto, Deus. E aí dice, coidado, aquí hai algo detrás deste discurso que parece tan científico, non? Despois de escoitalo durante unha hora, mencionar terminoloxía extraída da física cuántica, de feito un gran defensor de que postulados da física cuántica poden explicar este tipo de experiencias, ou este tipo de experiencias máis ben poden atopar xustificación ou explicación nos postulados da física cuántica. Pero claro, cando empezamos a falar de karma, de samsara, e cando cara ao final do seu discurso nos di que hai unha razón de ser da nosa existencia, que ao final todos traemos karma, que o que temos que facer é
ser mellores e elevarnos espiritualmente para elevarnos na roda do samsara ou escapar dela, entón a cousa cambia, porque xa non estamos a falar só de ciencia, estamos a falar tamén de teoloxía. De feito, el, ao principio do podcast que lle escoitei, el mesmo di que os seus descubrimentos en canto a CCM e a física cuántica reconcíliano bastante coas doutrinas religiosas e que foi invitado algunha vez a impartir algunha charla ou conferencia en sedes do Opus Dei. Entonces, é unha persoa de férrea fe, nótase, iso non digo que sexa malo, pero non evita, non, que as súas crenzas se acaben coando, non sei se adrede ou despistadamente, nas conclusións das súas investigacións. E aquí é onde temos que ir con cuidado, porque unha cousa é o que se investiga sobre estas experiencias e outra é a conclusión que se extrae filtrada a través non só dos datos científicos recabados, senón tamén da necesidade de crenza da persoa que nos está a trasladar os resultados, non? Os resultados do experimento. Ata aquí non decides nada, sei que non sei se hai xente polo chat, interesavos o tema, vos coñecíades o tema, necesitedes algunha pregunta, algunha dúbida, algunha inquietude, algunha inquedanza, algo que vos turbe, que vos atormente, que non vos deixe dormir pola noite, podedes poñermo polo chat, non pasa nada, podedes interrumpir. E claro, eu, mentras estaba a preparar, xa sabes que non preparei moito, que estes directos non os preparo moito. Oli, Sandra, digo, Sanego, sempre fago eu, sempre desvelo a vosa identidade misteriosa. Boas noites. Que vos iba a decir eu? Bueno, sobre Segarra, entre os detractores, por exemplo, hai algúns que o acusan precisamente de misticismo cuántico, que é o de apoiarse nas teorías e na poética da física cuántica para respaldar as súas propias crenzas, non? E intentar trasladar as súas propias crenzas a un gran público a través desta terminoloxía científica. E aquí, a iso iba, era o que vos iba a comentar, mentras estaba eu escoitando o podcast, cando pensaba en se falar ou non disto no directo, obviamente non puiden evitar pensar que todo isto que hoxe escoitamos con tanta terminoloxía da psiquiatría, da psicoloxía, de outros como que utilizan a cuántica, como Segarra, todo isto que nos ven envolto nesta linguaxe tan pura e tan matemática, realmente estivo con nós dende o principio dos tempos, porque se algo preocupou ao ser humano, non só foi a cura do corpo, senón tamén a cura da alma. É dicir, a componente intanxible que nos fai persoa, porque hasta aquí creo que dentro ou fora de crenzas podemos estar todos máis ou menos de acordo en que non só somos corpo. A nosa experiencia vital non é só corporal. Temos a sensación de que hai algo máis, hai algo intanxible dentro de nós, non? A mente, que non cala en todo o día. Bueno, hai pouco descubrín que hai xente que non ten discurso mental, que eu non sei o que é iso, a miña cabeza sempre ten un discurso, unha voz aí detrás, todo o tempo. Hai persoas que non teñen ese discurso mental, e aí isto fascíname, e que, o sea, son funcionais, e probablemente máis funcionais que a min, cousa que tamén me fascina, digo, non concibo o mundo de outra maneira, senón é a través da miña ou das miñas voces interiores, ás veces levándose unhas a contraria coas outras.
Bueno, o do barullo mental deixámolo para outro día. O caso. E non digo de escoitar voces en plan esquizofrénico, vale? Son eu, é a miña mente, vale? Aí parolándola sola. Caso é que, pois iso, igual que os seres humanos se preocuparon de entender como funciona o corpo para poder sanar as enfermidades e curar as feridas, pois tamén se preocuparon do mesmo en canto esa outra parte intangible, non? Entón, podemos chamar, pois, de todas maneiras, que ese corpo enerxético, que se alma, que se psique, que se diferenciar psique, mente, de ego, de... Podemos facer moitas particións. Iso leva con nós do principio dos tempos. Dicir, se agarra di, hai un corpo, hai unha mente que está unida ao corpo e hai unha supraconciencia. Claro, isto na concepción ontolóxica do ser humano na cultura católica e cristiana, fáisenos un pouco raro, porque somos máis ou menos dualistas. Hai corpo e hai alma, non? Que iso que hai unha supraconciencia. E claro, é que non todas as culturas e non en todas as épocas se entendeu esa parte intangible da mesma maneira. A nós simplificaronlo moito e parece que algo nos cercenaron, non? Logo viñeron, pois, Kant, Descartes, a falarnos das partes da mente, do entendemento, que unha cousa é a intelequia e outra cousa é pois este parloteo e outra cousa, non? Os exipcios, por exemplo, xa contaban con 5 partes da alma ou máis. Temos o hat, que é o corpo físico, pero despois temos o ib, que é o centro do corpo, o corazón, que é a sede dos pensamentos e dos sentimentos. Poderíamos decir que para a concepción exipcia o ib é o que nós chamaríamos mente, é a que parlotea, a que sinte, a que razona, e é a que obra mal ou ben, porque o corazón é o que, cando as almas pasaban ao máis alá, debían presentar o seu corazón nunha balanza, non? Na balanza de Anubis, e do outro lado da balanza está a Mat, a xusticia, non? Representada por unha pluma. Entón, as boas obras e as malas obras residen no corazón porque é onde se razona, onde se entende se se obra mal ou se se obra ben. Logo teríamos o K. O K é a forza vital que se non se abandona o corpo, pois morrese, non? É o que anima, o que move. E é o sostén como é o sostén da vida, necesita alimentarse a través do sostén da vida. Pero non a través da materia, senón tamén do K das ofrendas. Porque para os exipcios todo o que está neste mundo ten un K, unha forza vital ou unha forza de existencia reflexada no outro mundo. Entonces, o K dos defuntos debe alimentarse do K das ofrendas. Logo temos o Ba, que identifican máis como a personalidade, que é o que sobrevive tras a morte, sai a volar por Exipto polas noites, non? Represéntase con unha forma de águia. Logo temos o Ren, que é o nome para os exipcios é unha parte dese todo enerxético que vive mentras se pronuncie. É dicir, para o exipcio morrer tamén é que deixen de pronunciar o teu nome. Logo estaría o Sheut, que é a sombra, porque obviamente todas as cousas na Terra teñen sombra, non hai sombras sen cousas, non hai persoas sen sombra e non hai sombras sen persoa, polo tanto a sombra debe formar parte tamén desta parte máis etérea do que compón a un ser humano. E a isto é o que me interesa, o concepto de sombra do Sheut exipcio, para seguir investigando o tema do dobre na nosa sociedade, non? Nas sociedades en xeral. Tamén.
E logo hai outros dous componentes da alma que só se adquiren por iniciación ou por traballo. Boas noites, Tais. Creo que te perdiches todo o mellor. Que son o Ag, que sería como un corpo luminoso que só os faraóns e as persoas importantes teñen. É dicir, é como se ese Ag tivese existencia na bóveda celeste. Eso teñen os faraóns e as persoas importantes, porque se adquire ben por unha iniciación ou ben por un traballo, por ter acometido ben o traballo e por facerse relevante desempeñando. Isto a min recórdame moito o concepto de santidade, non? A santidade que é como un plus na alma que se adquire por méritos, non? Facendo méritos ante os ollos de Deus, pois ti chegarías a ser santo. Entón, o Ag e a santidade creo que son un concepto que pode encaixar ben para que o entendamos. E despois teríamos o Segem. E o Segem é a manifestación da forza e a vontade divinas, que se adquire só por iniciación e, por tanto, só o poden ter faraóns e sacerdotes, non? Ou iniciados en certos secretos, non? Que daríalles como unha aura de poder divino. Si, falei do peso das ánimas, agora estaba a falar dos componentes da alma ou do corpo enerxético exipcio, porque claro, a alma, creo que un católico ou un cristiano entendería a alma como todas estas partes, non? O exipcio entende aí como disgregada. O Ka vive por unha parte, o Ba por outra. O Ba necesita xuntarse co Ka no máis alá, pero tamén necesita seguir ligado aquí pois ao corpo, non? O Ba, de feito, reside no corpo, por iso os exipcios comezaron a facer momificación. Bueno, non comezaron exactamente por iso, pero a idea de que os corpos que se soterraban no deserto permaneceran intactos, pois tiña que ser por algo, non? Entón, será porque aí reside o Ba. E pasaron da momificación natural a investigar ata perfeccionar a momificación que coñecemos do Alto Imperio, non? E bueno, eso pois para un exipcio pois é moi importante a conservación do corpo. Se non hai corpo, pois fanse estatuas. As estatuas tamén eran chamadas sombras, Sheut. O Ba podía residir nelas, e se non residía nelas, podía irse a residir aos vasos canopos onde se guardaban pois as vísceras das momias, non? O sea que o Ba, aínda que está moi ligado ao corpo, tamén pode sempre estar ligado á imaxe ou a algo que represente a imaxe do defunto para sobrevivir, non? É un pouco complicado isto. Pero máis, o Imperio Exipcio durou cantos anos? 2000 e pico. En 2000 e pico anos hai moita variación de como se entende, non? A alma e o máis alá. E, bueno, que non sei por que me liei cos exipcios, pero se facemos un repaso de, xa que sei, da filosofía dende Grecia ata hoxe en día, pois temos moitas teorías sobre a alma e os componentes da alma. Sempre temos tamén a idea da alma platónica como un carro, como un áuriga guiado por dous cabalos, un cabalo que tende máis ao sensual e un cabalo que tende máis ao celestial, e que o áuriga ten que ser un bon conductor, non? Que guíe ben a eses dous cabalos e que os manteña no camiño correcto.
É transmutable a cousas inertes mediante a crear condensación enerxética a través de recordar. A través de recordar. Non sei se entendo moi ben o concepto, tesmo que explicar mellor. E iso, bueno, que parece que Segarra nos está aquí contando unha gran novidade, que se a supraconsciencia, que se non sei que, o gran descubrimento, e bueno, que se nos vamos a mirar con lupa diferentes culturas, imos a toparnos con que estas diseccións do noso concepto alma, estas particións da alma, existiron dende hai moito e son conceptos teolóxicos, pero tampouco quero dicir eu que son puramente teolóxicos, porque sí que nos serven para entender a nosa psique, non? Os nosos procesos mentais. Pues, distinguir entre, eu creo que é beneficioso distinguir mente é que non manexo os conceptos, que eu non estou metida en todo ese rollo, pero entendedesme, non? Distinguir mente da psique completa, por exemplo, a mente, todo iso que parlotea todo o tempo ou que razona en voz alta, que ás veces non nos deixa pensar con claridade porque está dalle cando está nerviosa, non? Podemos chamarlle iso a mente, sin embargo sabemos que non somos só mente, que iso só é unha parte, non? Ou cando realmente somos observador dos nosos actos, que podemos separalo. Creo que todos estes conceptos axudan a entender moito os procesos psíquicos e que durante moitos anos isto viviu moi pegadiño ás teoría, a teoloxía e a religión, e hoxe en día, pois, na nosa nova teoloxía, na nosa nova religión, tamén temos campos que se dedican a ela, que son a psicoloxía e a psiquiatría. Vale, que a psiquiatría ocúpase dos procesos químicos cerebrais, pero dentro do campo da psiquiatría tamén se dá este debate de se somos puramente cerebro ou somos algo máis. Se iso que chamamos conciencia ou que chamamos alma ou que chamamos mente, ou se a alma é conciencia e mente máis cousas, se iso só é química cerebral ou é algo máis. Ou é química cerebral e tamén química corporal. Non, ese debate dáse. Ese debate dáse. E como tampouco digo nada raro, sabemos perfectamente que a noción está de que que moitas enfermidades mentais antes eran consideradas como intervencións demoníacas, non? Sabemos que hai algo que causa un desequilibrio e ese desequilibrio imos de chamar pois o que teñamos máis a mano. Se no século XV pois sería a intervención demoníaca. Tan sinxelo como iso, non? Pero o que máis me chama a atención é que hai persoas que non son capaces de ver no discurso de Segarra os tintes teolóxicos e as pegadas das súas crenzas nas conclusións dos seus discursos. Que, por certo, o de supraconsciencia non é algo que inventara Segarra, leva, creo que, nos campos da New Age bastante tempo, e hai outra persoa bastante influinte agora mesmo en redes sociais no tema de espiritualidade, que é Laín García Calvo. Cais, seguro que o coñeces, algo che soa. Laín García Calvo tamén fala moitísimo en supraconsciencia. Laín García Calvo tamén fala de karma de samsara. E tamén menciona os evanxeos case da mesma maneira en que o fai Segarra. Non sei quen bebe de quen, pero claramente se non son vasos comunicantes, están
todos comunicados co mesmo río. E non é o do Dharma. Entón, digo que hai que ter cuidado con estas cousas que non nos disfracen de ciencia o que é unha case de teoloxía. Que non digo que este mal, porque todos os seres humanos necesitamos ou estamos empeñados en buscarlle unha razón razonable, obxectiva e medible a esta existencia. Co que están comunicados é co do carto. Sí, eso con Dona Pecunia, claro que tamén están comunicados. Porque claro, eu coas conclusións de Segarra, coas conclusións sobre as ECM, que hai unha cousa moi curiosa sobre as ECM tamén, e é que se dan dentro, o sea, as visións dos pacientes que teñen unha ECM están moi ligadas á cultura na que viven. E aínda que un paciente sexa ateo, se está vivindo dentro dunha sociedade cristiana ou criado nunha sociedade con bagaxe cristiano, a experiencia que vai a ter, probablemente, as visións que teña, pois vai chamar ánxeles, ou vai chamar a Virxe, ou vai chamar Cristo, porque está utilizando a linguaxe da súa cultura. Supoño que o que sería moi interesante sería estudar as ECM a nivel global. Como son as ECM dunha persoa que vive en Bangladesh, e que foi toda a súa vida devoto de X divinidade. Como son as ECM dunha persoa do continente africano que viviu toda a súa vida nun sistema religioso totémico. Como son as ECM en X comunidade latinoamericana. Sería moi interesante podelo ver comparado, e seguramente hai estudios que eu aínda non coñezo, pero que algún día poñereime co tema, porque xa vos dixen que non é dos temas que máis me atraen, pero un tema necesario, non? Xa que me adico ao que me adico, debería entendelo un pouco máis en profundidade do que o entendo agora, non? Que é como un pouco superficial. Pero é moi curioso que todos os pacientes filtran as súas vivencias a través da súa programación cultural, non? Se existira, digo eu, unha verdadeira supraconciencia e un máis alá ao que acceder, as experiencias serían máis ou menos similares sin importar ese filtro cultural. Tamén é verdade que, por exemplo, no libro tibetano dos mortos, que estades fartos de oírmo mencionar, unha das cousas que se di é que cando, o sea, no libro tibetano dos mortos, sabes que a idea xeral é que a alma atravese o espacio intermedio entre unha vida e a outra o máis rápido posible, sen caer nos niveles máis baixos do samsara, non? E que se eleve e busque unha vida superior. Ben, unha das cousas que se di, ou que din, é que como hai que pasar diferentes probas e tes que enfrentarte á divinidade, que agora xa non me acordo, pero bueno, a X divinidade, moitas veces os comentaristas poñen se a persoa non é budista ou non é hinduista e non coñece esta divinidade, pois que no seu lugar medite sobre alguén que represente estas ideas para él. Entonces, non sei, aí parece que xa contan con que o filtro cultural sempre vai a estar tamén no máis alá, e a min isto parece un pouco raro que no máis alá
importe a cultura coa que vimos, ou é que non somos capaces de desprendernos desa linguaxe cultural nin sequera no máis alá. Iso sería vivir apegado a unha cultura, e creo que vai xusto en contra da noción de desapego do libro tibetano dos mortos. Buah, que razonamento deu isto? Eu isto teño que apuntalo, porque isto casi é de premio Nobel. Perdón pola ida de pinza, que xa levo 49 minutos aquí falando só. E xa empezo a perderme eu mesmo. Falando só non, que estades aí escoitando. Iso estaría xeñal, pero a quenes lles interesa a supraconciencia é o catolicismo e o xudaísmo. A tal hora, digo. Creo que cando fixamos a entrevista co satánico, por certo, ide a YouTube e vede esa maravillosa entrevista na canle Xanela de Espiritualidades, explicarános que a idea, unha das ideas, bueno, depende da rama do satanismo que sigas. A que seguía el, máis ou menos o que entendín ou que me queda de recordo, correxídeme. Os que me vedes en diferido, correxídeme. Unha das ideas do satanismo era só guiarte pola túa vontade, en canto a teoría do máis alá, a idea era evitar a disolución na divinidade, non? Evitar esa disolución, ser só ti e para ti. Foi o que entendín. Entonces, eu creo que iso tamén encaixa coa idea de supraconciencia, pero claro, o satanismo está dentro da corrente cristiana. O satanismo é cristianismo. Algo máis me queda a min por comentar, estou pensando, mentras ir escribindo polo chat. Non importa a cultura, pero para entender o que pasa, tes que reconocelo, e para iso, lamentablemente, tes que usar os símbolos e culturas que conoces mellor. Por iso non é contraposto ao que din de afastarte. Vale, pero eu entendo que ti, se volves, tes que usar como referencia as imaxes da túa cultura. Pero ti, se xa estás alá, o que vas ver non depende da túa cultura. Entendes o que quero dicir? Ti agora viaxas a X galaxia e atópaste con un alien e a existencia ou non dese alien non depende da túa cultura. Como interpretes a súa xestualidade e tal, igual sí. E vale interpretar mal, sí ou sí. Coa túa cultura ou sen ela. Non? Non sei. Isto é un tema para reflexionar. Sí, pero para eles o máis alá viáxalo coa túa personalidade que faleceu. No, claro. O sea, eres ti, pero sen corpo. Que esa é outra noción que lle vexo a Segarra, que como non é capaz de concebir unha existencia, isto pásanos a moitos, pásanos a todos os seres humanos, a él tamén, non é él en concreto, somos todos. Como non somos capaces de concebir unha existencia que simplemente acontece por azar e que non ten sentido ningún, temos que buscar unha explicación e un sentido. Segarra, por exemplo, non lle chega isto do ceo do inferno católico, onde tense que ir a teoría da reencarnación.
é moi parece que moi fervente crente na teoría da reencarnación, cousa que me chamou a atención porque parece alguén de bastante bagaxe de fe católica, pero, por outro lado, di que os seus descubrimentos sobre as ECM veñen a confirmar que a reencarnación existe e, ademais, existe coa única razón de que hai que ser mellor na seguinte vida. Iso é un concepto de teolóxico, non é un concepto científico. Entón, ten sentido que a cultura este. Xa, se eu entendo e que vas con ti, co que ti sabes deste mundo, pero o que ti sabes e a túa cultura non debería influir na realidade de outro. Ti, como europea, vaste a África con unha cultura diferente, eles teñen a súa existencia independente e seguirán existindo. Da igual o filtro cultural co que ti os vexas. Non? No que importa o teu filtro cultural é a maneira en que ti vas a actuar ou interactuar con esa outra persoa. Pero por iso digo que non ten moito sentido. Se estás no outro mundo, haberá seres do outro mundo que non temos nin puta idea de como son, nin de canes son, se os teus filtros culturais, as túas non importan moito, eles teñen unha existencia independente da túa cultura. E non creo que o teu filtro cultural che vai a servir de moito. E máis, seguramente sexa unha traba enorme, vexo máis como un obstáculo, vexo máis como a última, se de verdade se habería que liberarse de todo, vexo máis como a última camisa de forza da que liberarse. De ser así. E aquí xa entramos en crenzas e teoloxía. Pero eu, agora mesmo, penso así. E o seu máis alá será según eles creen. Xa, bueno, pero iso, claro, é concepto teolóxico tamén. Bueno, tamén o que estaba a dicir eu. O R está en dicir que hai un camiño con independencia do que crean ou cultura. Estou de acordo, pero non serei eu quen defenda este tipo. Se fago medio de abogada do DAFO. A ver, eu só digo que as crenzas son unha cousa e a ciencia é outra, que este señor mestúrache palabras de ciencia para querer mandarche un mensaxe teolóxico. E que o están a invitar a moitos sitios como gran científico non, pero que está colando esa mensaxe. Que non me parece mal, porque ao final, o dixemos tamén neste programa moitas veces, creo que é inevitable cando adicas toda a túa vida a investigar X cousa, cando te focalizas en intentar entender X cousa, ao final ves o mundo a través desas aprendizaxes e acabas extraendo conclusións sobre iso, establecendo outros paradigmas de crenzas que non eran os que tiñas ao principio. E que aí podes te confundir e podes pensar que despois de todo ese camiño o que tes son resultados medibles e non crenzas, pero o mellor que fixeches foi simplemente cambiar de crenzas e buscar outro
outra armadura para sostelas. E non digo que todo o camiño e toda a investigación e todos os datos que puido extraer estén mal. Digo que ao mellor el necesita construir a súa estructura de crenzas sobre todo iso. E que non ten por que encaixar necesariamente para quenes o len ou escoitan. A ele encaixa. Entonces, non sei se o deixo bastante claro. É dicir, por exemplo, eu, obviamente, ando sempre metida en rollos que se filosóficos, que se antropolóxicos, que se tal, eu tamén, en base ás cousas que lín e as cousas que investiguei, non podo evitar sacar para min unha serie de ideas sobre a razón de ser de moitas cousas, de min mesma ou do que pode haber do outro lado. É inevitable porque son unha persoa e todos o facemos. Pero bueno, chámame tamén a atención que creo, é que non sei se é porque teño un algoritmo roto, pero creo que non, porque vexo tamén que hai outras persoas defendendo ou entrando bastante a defender esta idea da reencarnación noutros ámbitos. Chama bastante a atención como está collendo forza isto da teoría da reencarnación, como se de algún xeito a idea católica e cristiana xa non servirá. Hai algo que non nos serve, que se nos queda corta como sociedade e está collendo, pois iso, máis impulso esta idea de reencarnación. Pero existe esta idea de reencarnación moi concreta, extraída pois das teorías hindú, obviamente, tamén os textos hinduistas se puxeron moi de moda nos últimos 200 anos e teñen moita importancia máis da que pensamos no panorama artístico, no panorama cultural. Nótase, empeza a notarse moitísimo. Xa se nota nada que empeces a coñecer un pouco do tema, de cataste mirando cara atrás, de que está por todas partes, pero moi caladiñamente. Que non me parece mal, só estou a describir o fenómeno, vale? Algo máis iba a dicir ao respecto desta moda da reencarnación. Que é un concepto moi concreto, que é o do hinduismo e o do budismo, mellor dito. Anda todo mesturado por aí. É un concepto moi curioso porque sí que é certo, non fai falta ser científico, que nesta existencia nada se perde. Agora vou entrar eu coas miñas crenzas, vale? Vamos separar unha cousa da outra. Sí que é certo que hai vida despois da morte, é dicir, nun cadáver acontecen moitísimas cousas, hai moita vida. As bacterias interiores póñense todas, comezan a devorarte dende dentro, pero en exceso de vitalidade para elas. Logo veñen moitísimos insectos que tamén se van a alimentar. Os minerales, todo se descompón, o carbono do teu corpo pasa á atmosfera, é dicir, vida segue habendo, pero unha vida na que te disolviches, pero estás disolto no todo, non? Así, moi poéticamente. Que pasa? Que isto a nós non nos chega, non é suficiente, porque que é da nosa personalidade, non? Que de nós? O corpo dame igual, segue habendo vida, sí, que bonito, pero o eu, donde está? Eso créanos tal angustia que temos que construir este tipo de relatos.
vida segue habendo, que somos pó de estrelas tamén. E hai unha frase moi bonita que non sei a quen lle escoitei, non sei de onde a saquei, creo que tamén é algo que está de moda por aí, pola New Age, pero pareceme respetable de momento. Algún día igual renego. Que é a de que somos o universo tomando conciencia de si mesmo. Me parece moi bonito. Pero iso leva a pensar que tamén é como moi triste. Porque entón todos somos parte da mesma existencia e do mesmo todo, pero temos unha experiencia como individual e disgregada. É dicir, eu e a miña gata o cactus na miña ventá somos o mesmo tomando experiencia de si mesmo e, sen embargo, eu só teño a experiencia miña. Esta idea a min bólame a cabeza porque isto deberíame facer como máis próxima ao próximo, é dicir, ao próximo, ao veciño, ser máis piadosa, pero non, odio máis, en plan, tío, que puto asco. Como odio aos seres humanos. Debería amalos, porque somos todos a mesma experiencia de existencia, pero non, o meu nivel de santidade non chega ata aí. Non chega aí, os exipcios nunca me concederían o e os católicos nunca me darán a santidade, porque ata ese nivel xa non poido chegar. Aí xa non poido chegar. Pero claro, despois rayeime, porque digo eu, igual non estades entendendo o concepto que eu quero trasladar, pero o meu dedo, perdón, a punta do meu dedo esquerdo e a punta do meu dedo dereito, e acabo de dicilo do revés, a punta do meu dedo esquerdo e a punta do meu dedo dereito forman parte do mesmo todo. Pero o mellor, o meu dedo esquerdo e o meu dedo dereito teñen existencias independentes. Un toca isto e outro toca isto, dalles igual. É como triste, porque igual non son conscientes de que forman parte dun todo, pero fórmano. Sabes o que quero dicir? Despois xa, cando empezas a pensar toda a fauna que habita o teu corpo, xa non falo de ácaros que andan por aí, xa bacterias e todo, e dis, é que hai cousas minúsculas que viven independentemente, teñen unha existencia independente, pero están no todo, e non o saben. Entón, ao mellor, a nos pasa o mesmo. Entón, é como moi bonito, pero moi triste. Como que mola, sabes? Pero non me acaba de consolar de todo, porque molaría poder abarcar toda esa experiencia, non? Pero non podes. Entón é moi frustrante. E aí creo que acabo de entrar nun concepto chamanístico eu soa. Non? Esa é a idea do chamanismo, de que como todos somos parte de todo, non? Podemos vivir tamén experiencia, eu que sei, como os nahuais, non? Ou algo así, non sei. Se o elixes, non? Se eres capaz de romper esa barreira. É un concepto chamanístico. Pero tampouco me dá a santidade para chegar a tal nivel. Non vou meterme a chamana, non creo que non sería capaz. E ahora ides estar toda a noite pensando se o vosso dedo esquerdo e o vosso dedo dereito teñen unha existencia triste ou plena. Estou de acordo, para que serviría ser un todo se non eres capaz de ser consciente e actuar como tal no momento? Claro, é que é moi frustrante. É como, igual eso sí que, mira, igual sí que hai, podo comprar que existe un deus malévolo,
que nos fai chegar á conclusión de que somos parte do todo, pero nos nega a experiencia para torturarnos. Creo que sí. Entonces, pois iso que me parece moi curioso, volvendo a Segarra, que non se detén non todas as súas investigacións, sino que ao final ten que cerrar con esta idea de que hai que ser bo e mellorar en cada existencia. Ten que sacar esa conclusión. Non podía deixar o campo aberto. Podía plantear moitas preguntas, deixar moitos interrogantes, pero el prefire cerrarse e replegarse sobre un sistema de crenzas pechadiño, ben cosido, que aporta seguridade. Non? Porque dices, pero. E bueno, ata aquí todo o que podía decir sobre este señor. Levo unha hora falando sola, non sabía que iba a poder falar de tanto. Tamén me decato das miñas carencias, porque podería eu facervos aquí un repaso das teorías sobre a alma. De feito, ai Dios, espera, como está Kardec, no libro dos espíritos, empecé a lelo, pero deixara-o parado, non me acordo por qué, e agora venme ben para isto, para este tema do dobre. Kardec ten unha teoría tamén das almas tripartita. Agora mesmo non lembro exactamente como era, pero bueno, el claramente baseábase en teoría platónica, creo que non sei se había algo aristotélico en canto á unión co corpo ou algo así, non lembro moi ben, pero a doutrina espírita é un libro que se o leo facemos vídeo, vale? Solas, somos un todo, mais estamos todos. Tes razón, estamos todos. Ai, sí, outra cosa que dice Segarra, con esta, volvendo ás teorías cuánticas, sabéis que a cuántica o tempo non o entende de maneira lineal ou non o explican de maneira lineal, senón que para a cuántica pode ser que o tempo aconteza toda a vez, presente, pasado e futuro. Vale, porque o tempo sería unha dimensión máis. Ben? Entón, claro, Segarra di que nas experiencias ECM, isto parece moi contradictorio, di que nas experiencias ECM os que relatan estas experiencias din experimentar momentos da súa vida todo á vez. Pero despois di que o relata como que o viran en flashes. E despois di, bueno, falan de pasado e presente e algún do futuro. E digo eu, vale, e despois comprobamos que as cousas que esa persoa dixo que acontecían no futuro realmente lle aconteceron. E se non lle aconteceron, temos unha salvación aí, porque como el xa a viu, modificou o futuro, que está para rayarse, modificou xa o futuro ao velo, porque coñecer xa implica modificar, para a cuántica tamén. Incluso observar para a cuántica xa modifica o comportamento das partículas. Non vos lo sei explicar, pero hai experimentos que o demostran. Ou entra aquí a noción de libre arbitrio, e é que as eleccións que fixeches a partir dese momento cambiaron e, polo tanto, cambiou o futuro. Claro, isto Segarra non mo explica.
Entonces, tenme que explicar isto para que eu lle crea. A mí se me resolves estas incógnitas, digo, vale, créote. Mentras tanto, estásme a contar unha peli de Nolan. Ergo, Loki, exactamente. Loki, no que todo acontece á vez. Bueno, Loki é universos paralelos, entonces todo acontece á vez, pero de maneira lineal. Porque eles poden saltar así. Bueno, non sei, é un pouco raro. Na peli de Nolan, en Interstellar, manexan esta idea de que o tempo é outra dimensión. Entón, que os seres humanos só se poden desplazar no tempo do pasado ao futuro. Só tendo conciencia do presente. E cando estás existindo, xa estás no presente. E non te podes desplazar cara ao pasado. Ti es ser de solo presente. Solo te poderías mover nesa dimensión, pero só no presente. Entonces, na peli de Nolan, en Interstellar, a idea é que todo, presente, pasado e futuro, realmente acontece á vez e é unha dimensión máis. En que cando aprendes a estar nesa dimensión, podes te desplazar cara adiante, cara atrás, en momentos simultáneos á vez. Esa é a idea da cuántica, do tempo cuántico. De Interstellar, que estes conceptos da cuántica que están agora aí poñéndose tan de moda entre os divulgadores de todas as cousas, parece ser, está moi ben explicado. Pero que despois podemos criticar o final ou como resolve o asunto ou tal, sí podemos, pero a verdade é que molestas bastante en explicar a relatividade do tempo e tamén esta idea do tempo como unha dimensión. En Viaxe ao futuro explícache que só podes viaxar ao futuro dende o pasado. Claro, porque para ti é o presente, pero en realidade é o pasado. O teu presente de agora é o pasado do futuro. No futuro ti xa és pasado. Ten lógica. E estas ralladas mentais de temporais encántanme. Encántanme que para pensar un pouco nelas, non en plan de que me poña aquí un plan científica cuántica, que eu xa sabedes que de matemáticas pouco, así que de cuánticas menos. De cuánticas menos. Ao final, todas as nosas inquedanzas espirituais que intentamos sempre resolver a través da ciencia, pois a maior avance científico, pois maior tamén construcción doutra serie de estructuras de crenzas con respecto a ese outro plano da existencia non material. É obvio que non podemos separar unha cousa da outra. E negar isto sería puramente acientífico e sería verdadeiramente irracional. Sería conocernos moi pouco a nós mesmos, verdade? E ademais, tamén isto é triste. Isto é triste sabelo. Non sei se hai demostración de que o tempo sexa outra dimensión, creo que encaixan en certas ecuacións, non o sei, pero como que triste sería que iso fora real, non. O sea, todo está a acontecer á vez, estamos mortos e vivos como o gato de Schrödinger, e, por tanto, tamén xente do pasado está viva en realidade. Como molaría, o sea, agora mesmo, mentras eu estou aquí falando, se o tempo está a acontecer todo á vez, Giordano Bruno estará escribindo algo das súas maravillosas obras e eu non podo ir ali e ofrecerlle un café e falar con ele.
Claro que se eu fora ali a falar con el, interromperíao e xa non escribiría as súas maravillosas obras. Entón está ben que este todo así pechadiño para non andar liando a parda. Pero como molaría, sabes? Ou poder ir ali mirar por un furadiño e dicir, que tío, Giordano Bruno, sabes? Por que Giordano Bruno? Non o sei. Friedrich, o pintor favorito, pues está ben, pues como molaría, sabes? Tiraría hasta Greifswald, ¿no? E dicir, joder, que privilexio, tío, poder pintar aquí, sabes? E a xente dicindo estupideces sobre as luces dos teus solpores cando ti eras máis realista que calquer pintor realista. Pero molaría. Pobre gato, non momentes. Mel, esta resposta sabes que Doctor Who xa non o di. Sí, xa o sei. Xa existe Doctor Who. Ai, bueno, hoxe, outra cousa. Falando iso. Eu tive unha iluminación divina. Se existen as musas, tívena. O coche dame moitas, fui facer un recado, e cando volvía eu de facer o recado, tive unha iluminación divina, que xe, que como temos todo desaproveitado, porque a desistir a ver Cumbres borrascosas, a adaptación de Juliette Binoche, na que sale Juliette Binoche. Pouca intensidade vin eu aí nesas Cumbres borrascosas, pero bueno, o que iba. O sea, os ingleses aí adaptando esas novelas que, sabes, que che fan aí nunha telenovela que flipas, sabes? En Latinoamérica adaptáronse a telenovela obras realmente significativas da literatura de certa época, creo que non era La Dueña e a adaptación dunha novela tal, de Xica da Silva creo que tamén. Bueno, Xica da Silva igual me columpiei un pouco, pero bueno, hai unhas cantas novelas importantes de certos países que foron trasladadas á telenovela, que aquí témolo como xénero menor, pero bueno, pois molestáronse en pasar a linguaxe televisivo literatura. E nós, aquí, en España, desde a de Las cerezas en el cementerio, La Regenta, pouco máis, do ano da pera, non se adaptou nada máis. Digo, por qué? Bueno, fixeronnos Isabel, que sen máis, fixeronla porque foi cando se puxo de moda los Medici, los Tudor e todas estas mierdas, dixeron, pois facemos Isabel. Pois vale. Entonces, como molaría, eu que sei, coller aí Los Pazos de Ulloa, que é parecida a Cumbres borrascosas, e facer o telenovelón galego. A ver, tío Vega, sacade clip deste directo, mandade yo a tío Vega, adapta novelas telenovelescas galegas, adapta-nos dramóns. Olvídate Padre Casares, de tal, que o Pazo ese de familia que naide entendía nada, eu nunca entendí nada desa serie, había xente enganchada, non entendo tampouco. Adaptanos novelas, cóllete, sen medo, porque necesitamos crear iconos televisivos baseados na nosa literatura. Xa non che digo que nos fagas un Gatipedro, porque iso é complicado, pero que fai outra cousa, non sei, La hija del mar, de Rosalía de Castro, cousas hai, fainos telenovelas, engánchanos aí todas as noites, basta de programas de humor lixeiro e ruralista. Queremos drama tamén,
un pobo que quere ancorar ben as súas raíces necesita tamén drama, e necesita romanticismo, e necesita paixón, necesita novelas turcas versión galega. Non novelas turcas versionadas galegas. Necesitamos novelón galego, drama galego. Un Romeo e Xulieta no que as familias se den de hostias polos marcos. Necesitamos puro drama. E témolo. Pasa que sodes uns vagos. Eu non teño cartos para facelo, pero como me toca euro millones, imos ver. Vou montar unha produtora. Sí, bueno, pídelle cultura á rueda. Os empresarios galegos. Pasa, hai que olvidémonos de financiación pública. Empresarios galegos que teñan amor pola terra, que queiran facer cartos despois vendéndolle a telenovela a Netflix. Money, hai que falar a linguaxe dos cartos. A linguaxe dos cartos apoiada na cultura, porque coa cultura nosa pódese facer cartos. Os empresarios galegos que movan o cu. Televisión privada galega, venga, que creen unha canle e que demostren aí que se pode, e que enchan Netflix de catálogo galego. Venga, sí que se pode. Ou as do bloque que lles mola facer caníbales. O sea, non che toco ser. Os do bloque son outros que viven ancorados nos clichés do século XX, e que xa non avanzaron nin dende a primeira metade do século XX en diante, quedaron aí ancorados na idea de Galicia dos anos 50 e aí siguen. Que foi daquela eclosión cultural dos 90? Por favor, que volva. Estamos todos adormilaos. E a isto lévame a que é normal. É normal porque aquí os creadores de contido non se nos apoia. Eu xa non digo, non quero cousa pública, pero a mí, o único concurso de creación de contido en galego que había, que se chamaba Youtubeiras, agora vaise chamar Youtubeiras Plus, porque van a incluir TikTok. A ver, uns segundos para reflexionar sobre o que acabo de decir. Sabedes por que van a incluir TikTok? Porque, creación de contido, se queres facer uns premios de verdade que apoien a creación, que incentiven a creación de contido en galego, hai moitas plataformas nas que ese concurso non debería limitarse só a YouTube, non? Os blogs, houve unha época que en Galicia había moito blogueiro e moi bo blogueiro, agora xa decaeron un pouco as bitácoras, pero aínda hai, Instagram, temos Tumblr, que tamén hai movidas por Tumblr, Facebook, por suposto, Twitter, Kik, ahora hai Twitch, hai Kik tamén, hai miles de cousas. Se queres incentivar a creación de contido en galego nas redes, a creación de contido digital en galego, por que só TikTok? Sabedes por qué? Porque o que lles interesa non é incentivar a creación de contido en galego, o que lles interesa é xustificar a existencia deste concurso. E para iso necesitan máis visibilidade. E donde hai máis visibilidade agora mesmo é en TikTok. Pero tamén vos digo unha cousa. Moitas persoas, influencers, que están paseándose pola TVG, son xente que está en TikTok. É dicir, ese concurso non está buscando incentivar a creación de contido en galego, senón que está buscando unha maior visibilidade para eles mesmos.
Báixome, en principio podes comerme a cabeza. Dilo por o TikTok. Eu non me penso meter en TikTok. A ver, teño TikTok. E fixen algún vídeo así por probar cousas. Pero non me mola o rollo. Non me mola, non teño ganas de buscarlle formato, non teño ganas de buscar máis... O sea, que visibilidade dá, sí, estou no desaproveitar, pero crear máis contido para aí cando xa teño a canle que non creo moito e que teño o blog así un pouco abandonado e tal, pois non é o meu. Pero pareceme mal porque houve un tempo no que había moitos dos creadores de contido, moitos dos que tiñan canle en YouTube, en Instagram empezaron a facer máis contido polo mesmo, porque daba máis visibilidade, era mellor o algoritmo que o de YouTube, funcionaba mellor cando eras creador en lingua minorizada. Pero sen máis, quer dicir, cando saliu Youtubeiras, pois entonces tiñan que ter dado tamén programas, premios a Instagramers, pero non. Pois que agora, de repente, vamos facelo tamén en TikTok. Pouco raro. Obvio é o pandemonio, pero hai que facer trincheira. Aínda que non teñas que ser ti, digo. Pois nada, a ver, animádevos, veña tais, podes facer vídeos en TikTok. Non tens que sair, podes facer vídeos de calquer cousa. Entón, bueno, en fin, que vos parece se imos deixando este directo? Estivo interesante, creo. É outro dos directos que vou a subir a YouTube. Sí, pareceme que tal? Sei que xa non botamos tantas risas, pero, bueno, temos un pouco de todo, depende do día. En fin, vémonos, non sei que día deste fin de semana. Atentos, non sei que día deste fin de semana vou a facer o directo de bibliomancia, vale? Entonces, avisarei ese mesmo día, supoño, pois facemos pois este ambiente intimista e tal, xa sabedes que se tens algunha consulta, se hai algo que vos inquiete, que vos perturbe ou que non vos deixe dormir, podedesme mandar as preguntas, cala ao final, unha vez feito xa o xogo de bibliomancia, pois resolveremos preguntas a través dos libros ou das cartas, do método que escolledes, pasaremos pois un momento agradable. Ademais, bueno, cambiamos de estación, non? Estamos xa todos en vibras outonais, haberá que falar do verán da vella. Xa empezan a poñer as cousas de Halloween nos supermercados, cousa que está ben, porque están a poñer xa o turrón de certa marca e eu está indignada, non? A poñer un pouco de cousas de santos, non un pouco de... Porque outra cousa, empresarios galegos, facedeme produtos, os que tedes cousas de castaña, nesta época era cando tiñades que facer publicidade de cousas de castañas, non? A castaña, o magosto, defuntos, non? Poñerlle un pouco de ánimo ás cousas así, ao produto, que non estades atentos ao marketing, hombre, non estades ao que hai que... Os de marketing, que facéis? Non estades ao que tedes que estar. Contratádeme a min. Si, outro día fun de paseo e xa vin unhas cuantas xa as collín, pero non as comín aínda. Estás buscando o teu apartado, non tes que pedir perdón ni moito menos permiso. Xa, pero non hai nin perdón nin permiso, é que estou... Quero dicir, prefiro avisar con antelación para que haxa un pouco de espectadores en directo.
que eu sei que me vedes despois en diferido e que estades atentos ao que saia na bibliomancia, pero pouco por aquilo de ter cita na axenda. E, por suposto, o luns que nos vamos a ver na Lobeira Today, que vamos a falar do Affaire dos Velenos, l'Affaire du Poisson. E dito isto, imos pechar directo. Eu voume a ver un capítulo de Little Dorrit, que é unha serie baseada nunha novela curta de Dickens, que a tedes en Dailymotion. O que pasa é que non a atopei en español, está en francés, en inglés e en alemán. Entón, se vos atrevedes, podedes ir a mirar, se vos apetece. Little Dorrit, a pequena Dorrit. É que eu cíclicamente dame por ver cousas de época. Eu cíclicamente non, me encantan as pelis de época. Entón, esta serie é a adaptación da novela de Dickens e ademais o prota masculino, o galán, é velo por el, no, bueno, igual sí, un pouco. Non me sale o nombre, por suposto, Matthew Macfadyen. E diredes, quen é Matthew Macfadyen? Serás chalada? Matthew Macfadyen, este señor de aquí, que tamén foi Mr. Darcy. Sí que foi. De repente tiven que buscalo porque a min entranme dúbidas así momentáneas. O libro é A pequena Dorrit, chamase igual, de Dickens. Pois vai sobre, vai sobre as cárceres en Inglaterra. Había cárceres como se di, de persoas con moitas deudas, vale, que tiñan moitos acreedores, entón metíanos no cárcere, cousa que era un pouco absurda, porque entón metían no cárcere, non podía traballar para pagar as deudas, sabes, pouco raro. Se metían a toda a familia, máis ou menos. Entón, o pai da protagonista leva nese cárcere tantos anos que xa o chaman o pai da cárcere de tal. E ela naceu ali, non lembra outro fogar. Entón, entra a traballar na casa dunha señora rica, e o fillo desa señora rica, este Matthew Macfadyen, que empeza a investigar que conexión hai entre a súa familia e a familia de Dorrit. E a verdade é que non lembro exactamente que rollo había entre as dúas familias. O caso que, por suposto, namoran, porque non podo ver unha peli de épocas en que haxa un amor así tal polo medio, non pode ser. É iso, que estou ben. Por certo, ando a buscar o libro da filla de Giselle. Se atopo o libro, podes traducilo? Sí. Cal é o libro da filla de Giselle? O de Pericó. Sí. E non está traducido ao español? Libro. Ten que habelo traducido. Extrañame que non, que Deusto, algunha editorial así, non o teña traducido. Vale, pero sen problema. Bueno, en fin, vou meter o peche, que en realidade o peche é como o inicio, porque xa non temos mamut, e teño que buscar outro peche que me guste un pouco máis. E, mentras tanto, pois só teño iso. Sinto moito por do mamut, pero creo que xa era unha etapa que había que cerrar. Síntome tentada a abrir a etapa do coello, pero voume conter.
Entón, nada, vou meter o peche. Moitas gracias por estar. Se vos, mentras tanto, non callades en rodas do samsara extrañas.